sesión plenaria do día 27 de outubro do ano 2016 do Concello de Ribadavia. Boas tardes tamén a aquelas persoas que nos siguen a través da web do noso Concello e boas tardes tamén a todos os concelleiros e concelleiras desta corporación. Vamos a comenzar ca orden do día de ordinaria do Concello do Pleno de, como dixen, do día 27 de outubro do ano 2016. E se o Concello mo permite, digo, a corporación neste caso, me gustaría que constase en acta, onde logo, pois, no nome, creo que de todo o Concello, pois, que constase en acta o pésame polo pasamento dun concelleiro desta corporación que foi Constantino Areda, un compañeiro e un amigo que estuvo con nós e que, dende logo, fixo unha labor importante como facemos todos os ministros. Me gustaría que constasen actas e vos parece ben para todos. Moi ben, pois dito isto, procedemos á aprobación, se procede, do borrador da acta da última sesión celebrada, que foi o día 29 de setembro pasado, que é en sesión ordinaria. Non sei se algún grupo ten algo que alegar, algo que reseñar, ou se aproba acta sin ningún problema. Entendo que o noso grupo non vai a votar. Non vai a votar porque non entende que non recolle fielmente o debate que aquí se produxe. Sin máis, sin querer entrar en debate sobre o mesmo, simplemente manifestar. Vale, pois pareceme perfecto. A súa posición é respetable. Entón, entendo que procedemos á votación da acta, non? Secretario, pois se é así, terá seguro proceder á votación. Votos a prol da acta? Votos en contra? Abstencións? Abstención en contra. Abstención. Vale. Moi ben. Non votar a favor. Ben, da certificación das resolucións da alcaldía segundo o expediente que se hace na sesión, creo que tampouco habrá nada que expositar. Pasamos ao terceiro punto, que é a aprobación das modificacións do documento de aprobación provisional do Plano Xeral de Ordenación Municipal de Ribadavia, derivado do requerimento da data 6 de maio de 2017 da Secretaría Xeral de Ordenación do Territorio e Urbanismo. Se vos parece ben, procedemos a acordos, nos lea o señor secretario, e despois procedemos ao debate ordinario que se plantexa por turno que temos establecido e as quendas que ten cada un. As propostas de acordo son as seguintes. Primeiro, prestar aprobación ao documento técnico e modificacións referenciadas relativas á aprobación provisional do Plan Xeral de Ordenación Municipal de Ribadavia, motivadas polo requerimento da Secretaría Xeral de Ordenación do Territorio e Urbanismo de data 7 de maio de 2016. Segundo, dar traslado da transformación da referida documentación á Secretaría Xeral de Ordenación do Territorio e Urbanismo da Xunta de Galicia. De seguido, por parte do señor secretario, procede a explicación da proposta. O señor Fidalgo Martínez señala que o seu grupo non vai a ser obstáculo para a súa aprobación. No mesmo senso, promete o suspendo de denegar por menos por Galicia, indicando que votarán a prol como se fixeron no momento da aprobación provisional. De seguido, somete a votación ordinaria a proposta presentada tendo o seguinte resultado. Votos a prol 4, PSOE, denegar e compromiso por Galicia con tres transparentes. Reservanse para o pleno os membros do PP e a agrupación de electores de Vigo Común. Por conseguinte, por maioría absoluta, fica encaminada favorablemente. Moi ben, empezamos co turno, se vos parece ben. Manuel, voceiro de Compromiso por Galicia. Sí, boas tardes a todos e a todas, e tamén aos que nos siguen por medio audiovisuales. Como xa dixen nas comisións informativas, entendo que, como que observamos, o que foi a Xunta, é algo de criterios puntualmente técnicos que en Antalya non se aplicaban nos plans xerais que estaban aprobando. Están referidos fundamentalmente á situación de líneas telefónicas, eléctricas, etc. Pois entendemos que será o plan que está ben por estas cuestións meramente técnicas que vamos a votar a prol porque que é unha cousa que non altera o fundamento da decisión do trabalho. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, Manuel. Brais, Gracias. Ben, similar a correo despedido do compañero do Compromiso. Para o noso grupo este punto non ten moito
demandas e requerimentos de moitos veciños. A pesar disso, entendemos, como xa dixemos no pleno correspondente onde se batiu sobre o peixón, que é mellor un mal peixón que na situación na que nos atopamos, entendemos que, sendo coherentes co seu día, que non votamos en contra, para non obstaculizar a continuidade deste peixón, entendemos que darle máis diligencia posible e máis maduración posible, entendemos que este peixón o mellor para este concello, para mesmo neste momento determinado, é que a Xunta non lo aprove cuanto es posible. O carnos outro vai ser a favor. Moi ben, moitas gracias. Xacobe, BNG? Nos, tras analizar a documentación que se nos facilita, non vemos que modifique sustancialmente o que é o xunto do plan xeral, entendendo, como se está dicindo agora, que a aprobación do plan xeral vai ser, quere ser un beneficio para todos os veciños, e que non é o ideal do plan xeral do que se podría facer, sempre se pode traballar en facelo mellor e podemos avanzar posteriormente nese sentido, pero creo que no momento no que estamos de tramitación e da necesidade que chegue tamén a este Concello para a súa aprobación definitiva e tal e como fixemos no seu momento coa aprobación inicial, pois imos votar favorablemente. Moi ben, moitas gracias. Como tendrá, el Partido Popular. Gracias. Vamos a vernos, a verdade é que, bueno, tras analizar a documentación, como si se sinala por parte do resto dos grupos, estamos a falar de requerimentos de documentación que se fixeron xa, bueno, o primeiro deles, creo que era do mes de maio, me parece, maio, xuño. Entonces, bueno, son requerimentos de documentación que non se remitiu no momento que se enviou a documentación de aprobación definitiva do peixón do pleno. Nos entendemos que aí tamén, pois, de algún xeito se lle debería ter exixido ao equipo redactor que ten que coñecer a documentación que hai que presentar para a elaboración dun plan, porque non estamos a falar de que este plan se aprobase ao abeiro da nova lei do solo, sino que precisamente se aprobou, digamos, por vía rápida para aprobalo coas normas anteriores coa anterior lei do solo, co cual entendo que o equipo redactor tenía que coñecer perfectamente a documentación. Evidentemente, pois, bueno, terán as súas razóns, ou haberá as cuestións que fose polas que non se oía, non se presentou esta documentación que se require, e que si se tiña que saber que se requería, evidentemente. Pero, bueno, nos, cando tuvemos o debate do peixón aquí neste Concello, pois a verdade é que xa sinalamos que para nós o principal, digamos que a intención principal dun plan de ordenación municipal é precisamente beneficiar a veciñanza, e cando se quedan sin recoller ou sin contestar perto de 90 alegacións de veciños e veciñas, alegacións que se entenden en moitos casos xustas e que nós de feito diferentes grupos da oposición intentamos presentar un documento para que se recollesen esas alegacións no mesmo pleno e se les dese cabida dentro do plan xeral para que despois fose analizado pola administración autonómica. Nos entendíamos que ese era o momento de defender a inclusión desas alegacións, porque as entendíamos justas, que entendíamos que beneficiaban aos veciños, que en definitiva, como dixen antes, é o que ten que ser o espírito dun plan xeral de ordenación municipal. Como estamos ahora ante unha modificación puramente técnica, fundamentalmente hai en determinadas fichas de calificación de suelo, pois se establecen unha serie de modificacións ben pola influencia do río, que se exixen unhas licencias de consideración hidrográfica, como non figuraban nas fichas anteriormente, ou ben pola influencia de outras infraestructuras que se exixen pois cumplir normativas para a construcción en referencia de insonorización e do que ten que ver con ruidos, pois entendemos que non son pois unha serie de modificacións de moito calado. Por lo tanto, bueno, nos tendo presente que somos conscientes de que isto xa o plan está aprobado, os grupos que manifestaron que iban a aprobar o plan e que o aprobaron no seu día van a volver a dar apoio a modificacións, e nós entendíamos que no momento que teníamos que defender que o plan recollese as alegacións dos veciños era cando se traía a aprobación definitiva. Por lo tanto, neste caso, dado que a modificación non é sustancial, o noso voto vai a ser a abstención. Moi ben, moitas gracias. Tedes un segundo turno.
Ah, falta, sabía. Sabías. Vamos a tener que mandar Non me ben, agradecer a participación de todos os grupos e ben, efectivamente que este plan xeral seguramente que nós mesmos como goberno quixéramos facer máis cousas sobre ele, non? Outra cousa tamén é certo porque nos permiten a normativa, porque nos permiten facer pois a propia legislación. Por lo tanto, que non será o plan idílico, seguro. Que será mellor co que temos? Sí. Supoño que este plan xeral será vivo e se podrán facer incorporacións no transcurso dos exercicios e no transcurso dos anos. Como ven, expuxéstese aquí todos, bueno, trátase de modificacións meramente técnicos, que o requisito así o dica, aprobalo por un mesmo órgano que aprobou inicialmente, polo tanto, pois nada máis que dicir, agradecer o apoio para que sacan esta modificación, igual que nos envío fixestes para a aprobación inicial, e esperemos canto antes, que coincido plenamente con que dixo Brais, pois Ribadavia se vexa beneficiado pois, por este plan xeral, que eu creo que, ainda que, como dixen antes, non é o idílico de todos, pero sí que vai mellorar bastante cas normas que temos a hablar nesos señales. Moi ben, moitas gracias, Javier. Queres unha segunda tenda? Non? Bueno, pois entón entendo que procedemos á votación deste punto. Votos a prol, votos en contra, abstencións. Queda por maioría. Pasamos ao cuarto punto da auditoría, que é proposta do Grupo Municipal de Compromiso por Galicia, Concellos Transparentes para a rehabilitación de vivendas propiedade deste Concello na Rúa dos Fornos. Se nos parece ben o proponente, utilizamos a mesma fórmula que lea os acordos do señor secretario e despois empezamos, neste caso, a formación que propón, que é Compromiso por Galicia. Primeiro, instar o Goberno Municipal a que se faga un proxecto de rehabilitación das demanditas vivendas por parte das técnicas municipais. Segundo, tras a realización do proxecto, enviálo ao Instituto Galego de Vivenda Solo para procurar financiación para o proxecto, como vivendas sociais, entendendo que por unha parte estaremos rehabilitando e por outra dando a posibilidade aos veciños e veciñas que viviren no casco histórico dignamente e con condicións económicas necesitadas para a situación actual. Enseguida somete a votación ordinaria a proposta presentada, obtendo o seguinte resultado. Votos a prol 5, Compromiso por Galicia, Mocións Transparentes, PSOE, PNG e Agrupación de Electores de Vida en Común. Desdébase para o pleno do número 20, por conseguinte, por maioría fica encaminada favorablemente. Muy ben, moitas gracias, señor secretario. Neste caso, Manuel, Compromiso por Galicia. Bueno, despois da exposición feita por o señor secretario, pouco máis que engadir. Pero que se trata de dinamizar unha zona que, bueno, en certa medida xa hai rehabilitacións feitas por propietarios particulares nunha rúa emblemática como é a Rúa dos Fornos. Por outra banda, pois, un edificio que está prácticamente en ruínas, que genera, pois, sobre destrozos, pode haber caídas de tellas, pode, bueno, en fin, creo que sería unha boa cousa que pueda rehabilitar o Instituto Galego de Vivenda Solo no sentido de vivenda social, ¿no? Porque sempre será máis accesible para que o que tenha interese en adquirirla pois sea máis fácil. Pois estaremos rehabilitando un edificio, dándole posibilidades a xente que a mellor teñen ou temos menos medios, e por outro lado pois acabando de que esa calle pois consiga revivir o esplendor que tuvo Muy ben, gracias, Manuel. Brais, Gracias. Ben, ao noso grupo, por suposto, xa o dixemos no seu día nas comisións, parecenos unha boa moción, non? Fundamentalmente porque centra un pouco a atención no que para nós é un centro importante de desenvolvemento do noso concello en diferentes ámbitos, fundamentalmente no cultural e no turístico.
pero ademais engade algo que existe e existe a demanda en Ribadavia, non? Sobre todo en determinados sectores poboacionais, que é a demanda de vivenda tamén en Ribadavia, de vivenda e ademais de ámbito de promoción pública, según en coherencia co que se expón na moción. Para nós, desde os primeiros meses que entramos nesta legislatura, o primeiro que fixemos foi tamén ver un pouco as propiedades municipais que existían e vimos unha desta casa, pero hai máis. Queremos, ademais de votar a favor, por suposto, desta moción, creemos que o que hai que facer realmente é un plan de rehabilitación de todos os edificios de propiedade municipal, cando menos que existen no casco histórico. E así, sendo este un dos máis salientables, tamén hai que meter foco tamén no que foi no seu día arranxado por unha escola taller, iba a ser o seu destino un restaurante, e agora mesmo quero recordar que desde 2009 e 2010 atópase en estado de abandono. Pero podríamos facer o mismo co chamado forno comunal, tamén na Rúa dos Fornos, que leva o seu nome, moi situado do edificio que é obxecto a moción, algo que tamén se presta, sin lugar a dúbidas, a rehabilitación. Existe, e é certo, cando hai normalmente abandono de dexadez por parte da administración, suelen haber, pois a veces, en Ribadavia isto acontece moito, en moitos eidos, iniciativa privada ou iniciativa individual, non? E vai acontecer, ou polo menos o noso grupo, a información que temos, de que vai acontecer o mismo en moitos supostos. Para o noso grupo, partimos da premisa de que o ideal é facer este plan de rehabilitación e, ademais, entregar, e este é unha mostra máis do potencial que temos en Ribadavia, convocar unha xuntanza co Instituto Galego de Vivenda e Solo e trasladarles tanto o noso potencial, os nosos recursos e solicitarle que se faga este plan de rehabilitación ou ben destinado, como di esta moción, a vivenda ou ben a negocios ou promocións empresariais, non? Poden ser de hostelería, poden ser hotéis, etc. En segundo caso, se isto non é posible, a nosa posición é que desde o Concello se poña toda a facilidade de colaboración a posibles iniciativas persoais e privadas que puedan surdir, falo agora mesmo non do obxecto do edificio, obxecto da moción, sino da Casa do Río. Poderíase facer o mesmo, e eu creo que tamén, e agora foi todo o debate, pero creo que xa se tensionado e xa se ten falado en outras ocasións do edificio situado da outra beira do río, que era o antigo matadeiro, non o que está na Foz, sino o que está xusto debaixo case da ponte do ferrocarril, un edificio que se presta tamén para isto, non? Ben, en definitiva, o que sí, reafirmando que esta é unha boa moción e unha boa proposta, entendemos que hai outros moitos recursos que hai que poñer en valor e ese plan que demandamos de rehabilitación das nosas propiedades, das propiedades municipais no casco histórico, creo que é máis necesario que nunca, máis que nada, para, unha, ordenar os recursos e dúas, poñelos en valor, non? Sin máis. Gracias. A nos, obviamente, parecenos unha boa proposta que se traia este pleno, porque no pleno temos falado múltiples veces da situación do casco histórico, e eu creo que se ven en moi boa iniciativa. Este tipo de iniciativas terían que estar englobadas nun proxecto máis amplio, que queremos para o noso casco histórico e como queremos vendelo tamén e darle vida, que creo que é un pouco o que intenta esta moción, non? Otorgarle un pouco de máis vitalismo e máis vida ao casco histórico. Eu creo que Ribadavia é unha vila que ten multitud de propiedades inmobiliarias, non no sentido que sexan propiedades do Concello, sino propiedades culturais en cuanto a inmóviles que nos referimos de moito valor. Falamos de como se ven falando, de fornos, de muiños, de diversas tipos de
catalogados que teñen moito interés na súa recuperación, que fomentarían tamén o turismo, un sector importante para o noso concello, e que deberán ir englobados nun mesmo plan de recuperación. Eu creo que na altura do bipartito se tentara unha liña nese sentido da recuperación dos cascos históricos do país e estaba funcionando moi ben hasta que entrou o Partido Popular na Xunta e paralizou, e é difícil recuperar tamén esa inercia a día de hoxe, pero eu creo que tamén é fundamental que dentro das corporacións municipais fagamos presión e demandemos sobre o noso, e máis esta en concreto, coa cantidad de patrimonio neste sentido que temos e coa necesidade tamén de recuperar a mocidade e recuperar a vida na nosa vida e fundamentalmente no caso histórico. Entón, o noso voto vai ser favorable. Gracias. Pepe? Gracias. Vamos a ver, nós a verdade é que nesta proposta distinguimos dúas partes, creo, diferenciadas, ou a nos entender diferenciadas. Por unha banda, é evidente, neso coincidimos co que se sinala na proposta, que é necesario unha rehabilitación dese inmoble, pero non só dese, sino de moitos inmobles no casco histórico, de titularidade pública, evidentemente, que é o que falamos aquí, pero tamén inmobles de titularidade privada, porque a imaxe sempre do casco histórico, pois para non estar deteriorada, compre as rehabilitacións rigurosas e que sexan respetuosas co entorno e co resto do casco histórico. Agora ben, hai unha cuestión que é a finalidade que se pretende para este inmoble ou para na iniciativa, a finalidade que se lle pretendería dar a este inmoble que é para a construcción de vivendas sociais. Nos entendemos que sí pode ser necesarias evidentemente as vivendas sociais, pero creemos que este inmoble non sería o acaído para este tipo de finalidade. E non obvio por as características do inmoble en sí, sino porque temos, eu creo que todos os que estamos aquí podemos ter acceso aos informes que se nos envían dende a Oficina de Turismo reiteradamente mes tras mes, en os que se fala da demanda que se lle fai chegar sempre a Oficina de Turismo da necesidade de establecementos hosteleiros no entorno do casco histórico, finalidade para que no seu día foi adquirido este inmoble. Nos entendemos que non se debería sair desa finalidade por unha razón sinxela, porque ademais, se queremos poñer en valor e darle unha determinada finalidade ao que é o casco histórico, pois estamos vendo que nos recomendan os técnicos da Oficina Municipal de Turismo permanentemente que lle demos este tipo de uso inmoble, pois nos parece contradictorio que nos agora intentemos darlle outro uso destinado a vivenda social, cando precisamente para este tipo de vivendas, pois ademais unha vez aprobado o plan xeral e demais, pois hai suelo, que hai áreas de reparto que se poderían articular ou artellar como novas fórmulas para construir vivendas de protección oficial. Pero nós, xa digo, entendemos que no casco histórico, en iso coincido con todo o que se dixo hasta ahora, coincidimos con todo o que se dixo hasta ahora, o casco histórico precisa dun plan, precisa dun querer saber que queremos facer con ele. E mientras non nos sentemos e non teñamos claro que é o que queremos facer con ele, pois evidentemente poderemos estar permanentemente dando paus de cebo, pedindo que se cambie, que se destinen edificios a usos concretos, pero ao final non vamos a ter unha idea clara e unha fórmula clara de que é o que queremos conseguir co casco histórico, que é probablemente o patrimonio máis senlleiro e o patrimonio máis que pode ser productivo para o Concello de Ribadavia. En ese sentido, nos entendemos que hai que ter este criterio claro e, polo tanto, non podemos votar a favor desta proposta porque entenderíamos un voto a favor desta proposta como a necesidade de non existir un plan ou un concepto claro do que queremos facer con todos os inmobles de titularidade pública do casco histórico. Nos xa digo, nos entendemos que toda actuación que se queira levar nos bens públicos do casco histórico teñen que ir enmarcadas dentro dun plan claro que dirixa e que diga que é o que queremos facer e que é o que queremos obter. E, polo tanto, non nos parece axeitado falar de dedicar este edificio a vivendas sociais por unha banda, cando técnicos da Oficina de Turismo nos falan da necesidade de establecementos de outro tipo no casco histórico, e, por outra banda, cando nos entendemos que a día de hoxe non existe unha idea clara do que se quere facer co casco histórico e, polo tanto, tendo presente, como
dicía inicialmente, que sí entendemos que é moi necesaria a rehabilitación do inmóvel e se non cando menos temporalmente o acondicionamento ou adecuación para evitar precisamente perigos como os que sinalaba o Concello Compromiso por Galicia na súa intervención, pero entendemos que a finalidade que se lle quere dar nesta iniciativa non é axeitado, cando menos nós non a compartimos e por lo tanto o noso voto vai ser contrario. Gracias. Ben, escuitando xa aquí todos os grupos, eu entendo que a filosofía da moción pois é dar valor, ou ben sexa, se non pode, despois o autor na segunda rolda pode corrixirlo, ou ben sea a través da rede social, ou ben sea como iso portavoz do Partido Popular, pois a restauración. O importante é darlle valor aos edificios tanto públicos que podemos ter nos maus deles, como tamén potenciar a iniciativa privada. Con respecto a algún inmóvel como pode ser o restaurante, xa se fixeron bastantes xestións, fixeronse xestións e por aquí apareceron empresas privadas, pero non acabaron de fraguar esas xestións. Por suposto que non temos que facer folga de brazos caídos, temos que seguir intentando. Estamos de acordo en relatar o proxecto e petar nas portas da administración. No seu día, pois a verdade é que foi adquirido nun convenio daquela que existía entre Xestur, o Instituto Galego de Vivenda e Solo e o Concello de Ribadavia, pois diretamente que non adquiriu inicialmente foron o Instituto e Xestur a través do Instituto, e o que pasa que, claro, tamén é verdade que as políticas no sistema de vivenda e alimentación cada vez se foron menguando hasta chegar ao punto que para o exercicio 17 nos orzamentos municipales non vai haber ningún tipo no orzamento para tanto inversión público-privada para poderlo levar a cabo. É dicir, nós podemos ter a intencionalidade e aparte adquirimos o compromiso de redactar o proxecto pois petar nas portas da administración. Entendemos que é positivo, entendemos que o casco histórico pois é un referente porque prácticamente o número de visitas que hoxe por hoxe pasan por aquí pois é por o casco histórico, non é por os edificios que están fora do casco histórico, senón pois eu entendo que estamos dentro dun referente pois non só a nivel galego, sino tamén a nivel nacional. Entendemos que tamén a iniciativa privada é fundamental para desarrollar, non? É dicir, nós podemos poñer facilidades, como debe aportar o Brais, encima da mesa, e incluso pois, se poden estudiar todo tipo de bonificacións, pero o que está claro é que se realmente a iniciativa privada pois non aposta por ello, pois evidentemente pois non podemos ofrecer nada. De feito, xa fixemos algúns viños cando foi no tema dos baixos, pois algúns carburaron, outros quedaron aí, pero eu entendo que o que ten que tirar aquí pois é esa iniciativa privada. Por parte nosa non vai quedar os esforzos. Está claro que o proxecto se lle pode dar un custo cero, unha vez que as técnicas municipales o puderan relatar, e sería esencial un convenio entre o mellor varias administracións poder rehabilitarlo, porque seguramente despois si entraría millor unha vez feito polos ollos da iniciativa privada, que se ven agora realmente aí que podelo por chamalo, xa que ven a noite mega aí un morto. Entón, eu entendo que, baixo o noso punto de vista, vamos a apoiar a moción, porque entendo que ben, sin entrar no uso, compartimos os usos, apoiamos no Partido Popular, parece nos ben o tema da restauración, no das vivendas sociales, pois, tampouco estaría descabellado, é dicir, se queremos rehabilitar o casco histórico, temos que meter a mocidade dentro do casco histórico. Entonces está claro, pois con convenios, con cuotas e alquileres abaixo o custo e tal, pois se pode facer que a xuventude volva ao casco, se rehabilite, sin necesidade do mellor de tanta expansión, porque ao fin e ao cabo cada vez vemos que o problema que ten o rural é a desertización. Por lo tanto, eu entendo que a moción, baixo o noso punto de vista e o noso grupo é positiva, e por lo tanto vamos a votar a favor. Gracias. ¿Quieres un segundo turno? Sí, solamente salientar que si tiene constancia de que este inmueble foi adquirido xa hai 15 ou 6 anos por ese convenio que antes señalaba Javier de Xestur e GUS, que en principio foi adquirido con a finalidade
obrigar, yo naquele momento, que eran épocas de bonanza, como todo o mundo, digo que acelerar máis e tratar de adecuarlo naquele momento para o uso que en principio se destinaba, pero ahora vemos que leva deshabitado, o sea, sin ninguna intención por parte de hosteleros, como comentou o concejal de infraestructuras, interesado realmente en ello. Entonces, eu creo que o importante é, en principio, da situación actual, darle as maiores facilidades a xente nova, fundamentalmente, a toda o que necesite. Temos que tirar para as viviendas sociales, deixar de facer esas colmenas como se fixeron hasta moi recientemente, e cambiar a idea da vivenda social ou vivenda pública, non? É unha forma de, insisto, de que a xente se establece en un casco histórico que sempre lle vai a estar dando valor, non mesmo para os turistas, que tanto aludiron todos os grupos que nos visitan, tal, pasen por unha calle que parece unha calle fantasma que esté habitada. Que fai falta un plan? Pois, posiblemente, sí, pois teremos que tratar de ponernos de acordo entre todos e facer o mellor plan para o uso destino que lle queremos dar ao campo histórico, pero de momento que temos que ir salientando os menos custos posibles para este concello esas pequenas rehabilitacións que, insisto, sempre van a beneficiar a xente nova, a xente que ten os recursos, e a finalidade fundamental é que cada vez o casco histórico se volva a habitar. Nada máis, moitas gracias. Gracias, Manuel. Segundo turno, Brais. Eu moi brevemente, porque creo que este debate xa non dá para máis, os grupos expuxemos a nosa visión e a nosa vontade. Mais que nada, aproveitar a oportunidade para matizar, non? Estando totalmente de acordo co que manifestou o portavoz do Partido Popular, non? De que pequenas reformas ou reformas sin coordinación, sin planificación, non van a servir de nada, sino que van a ser simples parches. Desde logo, eu creo que o tema máis pendente, digo porque lo mencionou, é tamén a rehabilitación de iniciativa privada, non? E quero recordar aquí que aquí hubo un modelo, hubo subvención, o mellor, con moitos matices, con moitas melloras, sin lugar a dúbidas, pero é certo tamén que o goberno Feijóo deixou tirado a vecinos de Ribadavia, cando xa tiñan, ademais, rehabilitadas as súas vivendas e coa resolución no seu poder, deixando completamente tirados e, ademais, obligándose previamente a ceñirse aos parámetros da subvención, o que normalmente eleva o custe de obra e de reforma. Digo isto porque moitas veces sí existen outros modelos de rehabilitar cascos históricos e o vemos en outras comunidades autónomas que entendo Galicia debería seguir ese modelo. Eso por un lado. Por outro lado, a min estou totalmente de acordo co que dio o compañero de Compromiso. É dicir, eu que vivo no casco histórico, moitas veces, eu que xa non son novo de todo, son dos máis novos que viven no casco histórico. Isto non pode ser. Un casco histórico ten que estar vivo, porque senón é un museo e os museos, desde o meu punto de vista, non son nin atractivos tampouco para o turismo. Isto é porque a finalidade para vivendas, desde logo, cando é un problema da mocidade galega, eu creo que é máis que acaído. E tres, tampouco vale que un casco histórico sexa só para a vivenda. Aquel casco histórico é para dormir só. E aí estou tamén, si estou de acordo co que dixo o portavoz do Partido Popular. Creo que o casco histórico estará vivo cando tamén haxa negocios abertos nos baixos do casco histórico, senón é imposible. E para eso volvemos ao inicio. Ou hai planificación e hai organización e, sobre todo, hai que marcar as maestras da rehabilitación do noso casco histórico, ou senón estaremos dando, desde o meu punto de vista, con moi boa vontade, con moi boas ideas, pero ao terceiro e moi descoordinados para fortalecer os nosos potenciais. E cando digo que desde o Concello se debe potenciar a reforma tamén dos cascos históricos e dinamizar de alguma maneira que volva a existir negocio no casco histórico, non estou falando, con todos os respetos,
daquelo que se fixo no pasado cando se rehabilitaron con dinheiro público fachadas que non valeron para nada, máis que para beneficiar aos propietarios por exemplo, que se fixo na Rúa Progreso, ou cando o convenio cos propietarios dura uns poucos anos, porque sabemos todos que o resultado final vai a ser arreglar no baixo, deixo que vence ao plazo e despois sube o precio, e se non queda no vacío, que na práctica foi o que aconteceu no pasado en Ribadavia. Pero bueno, retomando e volvendo ao espírito da moción, eu simplemente manifestar, despois da apreciación, o noso voto favorable á moción. Nada máis. Gracias. Sen máis a profundar lo que se está diciendo e lo que decía tamén na intervención anterior, non? Creo que isto pode ser un pequeno inicio, incluso un parche no casco histórico que sí que debe ir acompañado dun proxecto concreto para onde vamos camiñar, pese a que sí hai necesidade de hospedaxe no conxunto do Concello e do conxunto da comarca. Eu creo que deberamos traballar como proxecto político cara a rehabilitación do casco histórico e non a rehabilitación dos edificios, sino a darlle vida, a darlle fundamento, a darlle personalidade, máis da que ten por si só ao propio casco e a otorgarlle esa vida, non? Que o son dos nenos e o transcurso das persoas das súas propias vivendas. Moi ben, gracias. Partido Popular. Ben, gracias. Bueno, eu creo que sí está perfectamente clara que son as posicións de todos e cada un dos grupos. Nos, evidentemente, pois reitero un pouco o argumento que tiñamos inicialmente, recollendo o que se falaba ahora, que nos, para nos facer actuacións cando non existe un plan do que queremos facer co casco histórico, da finalidade que se lle quere dar, facer actuacións puntuais, pois nos parece un pouco comenzar a casa polo tellado, non? Empregando constructivos, xa que estamos a falar de construcción, ou senón, pois, iniciar un camiño que non temos moi clara cal é a dirección que quere levar. E nós, dende logo, pois, entendemos que ante unha xoia de tal valor como un casco histórico de Ribadavia, pois hai que ter moi claros a dirección a que se quere chegar antes de iniciar o camiño de dar pasos. En ese sentido, pois aí, nós entendemos que o primeiro ten que ser a elaboración dese plan director, de ter moi clara a idea do que se quere facer e despois, dende logo, pois, empregar todos os esforzos para levarlo adiante, pero non actuar pois con estas pequenas xa digo, que a iniciativa creo que ten que quedar bastante claro que a iniciativa plantexa por unha banda a rehabilitación, pero para unha finalidade, que é a cuestión que nos poñemos en dúbida, a finalidade. Creo que sí que se debería facer, pois, o mellor, unha actuación para decentamento no sentido que moi acertadamente sinalaba Manolo na súa primeira intervención, que é para precisamente garantir a seguridade da xente que pasa por ese entorno, porque estamos a falar de moitas construcións que en moitos casos pois poden supoñer un perigo de seguridade pública pois por desprendementos de tellas, que non se sinalaba antes ou por calquera outra cuestión. Esas actuacións pois o mellor sí que é necesario acometerlas con certa urxencia, pero non, eu creo que non é o momento de iniciar unha actuación para destinar este dinero a vivendas sociais, cando xa digo, hai ademais informes dos técnicos de turismo que nos aconsellan camiñar cara a outra dirección na utilización, unha posta en valor do casco histórico. Moi ben, a min gustaríame corrixir o debate está o que está claro, cada grupo ten a súa forma de entender, pero despois hai certas cousas que non corresponden que a realidade. Me gustaría facer unha reflexión, porque a verdade é que dá a impresión que a veces o Concello non fai nada, e me gustaría facer algunha reflexión que si apuntou o portavoz do BNG, estaba esperando, despois Brais, o portavoz de Goberno en Común, tamén seguiu un pouco por esa dinámica. Vamos a ver, claro que hai un plan de rehabilitación do casco histórico, hai moito tempo, se somos coherentes co que falamos, hai un área, onde fai moito tempo, apuntaba un pouco, o decía o portavoz do BNG, quizás moi acertadamente, é a responsabilidade dunha administración superior, que neste caso é a súa. Porque calquera pode comprender, calquera que nos está escutando, que o Concello non pode cometer eso. O apuntaba Manolo tamén na súa exposición. Por tanto, sexamos serios, porque se queremos falar de cousas que
para mí non son. No meu casco histórico temos que ser serios, e o que pode afrontar o Concello son unhas cousas, e o que ten que afrontar outra administración son outras. Por tanto, sí que existe un área, que é responsabilidade da administración autonómica. O decía tamén Brais, un área que significa a rehabilitación do patrimonio e que significa a rehabilitación dos espacios públicos. Pero despois hai outras axudas que son as que deixaron tirados aos veciños, que son as que significan esa utilización dos espacios privados que hai que poñer en valor. E que, por certo, fan outra reflexión que temos feito moitos alcaldes anteriormente e que o seguimos a facer. E que o falamos, igual que falamos aquí, chegamos ás administracións que corresponde, na que está vostede, por exemplo, e que lle pode facer chegar. E que sí, que yo digo como iniciativa, normalmente, sí, porque non, evidentemente, o goberno, que digo yo, con toda, non, claro. Por exemplo, hai unha iniciativa que se pon sempre en cuestión e que é fundamental, que é unha cousa moi seria, porque está falando aquí de rehabilitar os baixos, por suposto. Pois demos de subvencións tamén aos baixos, que é unha demanda que están facendo dende fai moito tempo os veciños e veciñas deste Concello, porque se non o saben vostedes, ou se non se sabe, creo que sí, vostede tamén o sabe, pois curiosamente pode acontecer que un edificio inteiro, hai aquí algunha praza maior, pode ser obxecto de subvención os dous primeiros pisos, e o baixo onde se ubica neste caso, un local hostelero, pois o mellor non pode recibir a subvención. Pois iso non é justo, nin é normal, nin é sentido común. Por lo tanto, hai que decir as cousas e hai que melloralas. Por tanto, as podemos mellorar. Esas son as cousas que podemos mellorar para intentar que se dinamice o casco histórico. Por eso que está moi ben falar, pero hai que levar as iniciativas a onde corresponde, porque o Concello nese sentido non pode facer nada. O que si pode facer, que espero que os demais grupos o aproben, ou axuden no sentido de que estamos redactando os orzamentos, é que a nadie se le escapará que este goberno acaba de anunciar unha medida que vai nesa línea, que todas aquelas iniciativas privadas que se intenten instalar neste Concello, pois a mellor queden exentas de pagar vicio, que dependendo da inversión que se faga, é unha inversión importante. Por tanto, espero que tamén se aprove, porque creo que son as iniciativas que podemos facer desde o Concello. Non podemos facer moitas máis, porque nós temos unhas limitacións, tanto orzamentarias como legais. Por tanto, espero que, chegado o momento, fagan non solamente esas aportacións, sino que axuden nese sentido. E logo se dixeron outra serie de cousas que tamén podo estar de acordo, pero que, dende logo, tamén hai que apoiar con iniciativas que non corresponden só ao Concello. Explico. Se fala de as rehabilitacións que se poden facer en moitos edificios e que se poden, e que incluso as que nos, digamos que nos recomenda a Oficina de Turismo. Por eso eu estou de acordo co espírito da moción, porque lle podo asegurar que a iniciativa privada tamén marca un pouco a demanda do que podemos facer de o que non. E, por exemplo, cando hai que cambiar os mellores usos, como xa expliquei en comisións, e nós temos a intención, non temos ningún problema en cambiar o uso do establecemento que se pode ubicar no río, porque a demanda que tivemos hasta ahora é que todos os empresarios que viñeron aquí nos dixeron o mesmo, que o mellor para un hotel esa zona sería estupendo, pero outro non o ve. E, por lo tanto, a administración ten que estar viva, como decía Javier, e se podemos cambiar de un concello, por que non o vamos a facer? Por tanto, nós, creo que xa dixemos, estamos dispostos. Co patrimonio do concello, pois eu estou encantado que se axude, estou encantado que o que dice o Partido Popular, pero mañá mesmo, eu digo o portavoz do Partido Popular, que tamén é algo que lle corresponde a administración na que ele está representado, home, levamos un patrimonio, porque non só temos que falar moitas veces do casco histórico, é que toda a xolla que temos neste concello en todas as parroquias, en todos os povos. Home, o Museo do Viño, por poñer un exemplo, xa que estamos falando do patrimonio, leva pechado hai 20 anos. Mañá leva este humilde alcalde, que non fai nada, pois leva unha moción por 15ª vez a outro sitio para que se faga o que se anunciou fai un ano por parte da Diputación, que era que iba a estar aberto nuns días ou nuns meses. Curiosamente, mañá hai unha emenda a
teño aquí, se queren vostedes ver, que se di que se seguirán facendo as xestións unha emenda de sustitución do que nós levamos. Por lo tanto, fago esta reflexión para que o Partido Popular dunha santa vez non deixe de tomar o pelo con o tema do Museo do Millo e se poña as pilas para rehabilitar. E tamén eu digo aos grupos porque está ben que superen, despois, pero é unha emenda que me acaba de chegar ao xaltar, curiosamente. Por lo tanto, está moi ben falar de rehabilitación, está moi ben de recuperar o patrimonio, pero para eso todo fan falta cartos. E os cartos os ten a administración superior sempre, que non é o Concello. Por lo tanto, é unha reflexión que fago e que creo que todos estaremos de acordo. Por lo tanto, nesta moción nós estamos de acordo, as cousas teñen que estar vivas, non hai que pecharse a nada, e por lo tanto vamos a efectos de nós. É un uso da moción neste caso. Moitas gracias. Procedemos a votación, en todo caso, votos a prol da moción, votos en contra, abstencións, dendo que non hai, queda tradicional por maioría. Pasamos ao punto número 5, que é moción do Grupo Municipal da Agrupación de Electores de Beiro en Común para a mellora da oferta termal no noso municipio a través da mellora da zona pública das termas de Presigueiro e a inclusión do termalismo dentro dun plan integral de turismo para o Concello de Ave. Se vos parece ben, facemos a mesma fórmula que ata agora, que lea os acordos do señor secretario e despois, neste caso, ten a palabra o autor da moción que é o portavoz do Beiro. Propostas de acordo. Primeiro, que se faga cumprir as causas do contrato de explotación das termas de Presigueiro, das cales incluír o compromiso da empresa de realizar 2 pozas na zona exterior do balneario para o uso público. Segundo, se reforme a arrase nas zonas da ribeira do complexo termal de Presigueiro para dotar este complexo de unha parte pública que sexa complementaria da actualmente existente. Terceiro, se fixe nas actuais termas de Presigueiro un centro de información turístico relativo á publicidade e anuncio da vila de Ribadavia, os recursos turísticos, patrimoniais e titulares do municipio de Ribadavia. Cuarto, que se elabore un plan de turismo que incluye un análisis DAFO do turismo en Ribadavia con o objetivo de trazar as principais líneas de intervención pública para o desenvolvemento do turismo en Ribadavia como sector económico. De seguido, sometes a votación a presencia da moción presentada que conseguir o resultado. Fica aprobado por unanimidade. Interveno o señor García Soto para facer constar a necesidade do plan turístico co obxecto de que a xente o puede visualizar. De seguido, sometes a votación ordinaria a moción presentada que conseguir o resultado. Votos a prol 3, a ocupación de electores de medio común, PNG con os grupos locais e mocións transparentes. Serase para o pleno o membro de sesión PP, por conseguinte, por la mayoría que determinar formalmente. Bueno, muchas gracias, señor secretario. Neste caso, Brian de Medio Común. Muchas gracias. O noso grupo considera que o título da moción é o suficientemente explícito, xa que se titula Mellora da oferta termal no noso municipio a través da mellora na zona pública das termas de Presigueiro. Hai clara referencia ás zonas públicas. E ademais menciona no propio título que se inclúa o termalismo dentro dun plan integral de turismo para o Concello de Ribadavia. Ben, a moción fai unha exposición dos diferentes valores e recursos que o noso municipio dispón, non só a vila de Ribadavia, sino o municipio no seu conxunto. Fala do potencial de turismo e do potencial dos recursos vinícolas relacionados co turismo. Fala, por suposto, e fai mención ao casco histórico, sin lugar a dúbidas, dos máis importantes de Galicia, de Vilas de Galicia. E, por suposto, fala da vila termal de Presigueiro, porque é público e notorio que nos últimos anos está sendo foco de atracción para os visitantes que se achegan a Ribadavia. Ben, a pesar de todo isto, o noso grupo detecta que estes 3 recursos, principais recursos, que é o termalismo, a cultura e o casco histórico e o turismo, non están conectados entre sí. Todo o contrario, máis ben semella que nos esforzamos por descoordinarnos. E a prova, por exemplo, é cando Presigueiro está sendo un núcleo de atracción do mundo do turismo e polo menos de visitantes ás termas de Presigueiro, atopámonos que non hai conexión ni continuidade deses visitantes ás termas de Presigueiro nin co casco histórico, nin co recursos vinícolas, nin de no turismo. Esta moción, por lo tanto, un dos objetivos que persigue é poñer en conexión estes 3 recursos e, de alguma maneira, crear esa sinergia necesaria para que uns visitantes de determinados sectores sexan potenciais, pasen de ser potenciais
visitantes a ser de facto consumidores do turismo en Ribadavia. É dicir, para concluir, que se transforme o que é unha actividade turística nunha actividade económica con todas as letras. E despois, a segunda parte da moción centra a atención no modelo termal. Fai mención, entre outras cousas, a que o noso grupo, polo menos, así o entende, Presigueiro está tendo cada vez mellor acollida. Sin lugar a dúbidas, para mí, como consumidor, do mellor que se poda atopar, os visitantes así o manifestan. Sin lugar a dúbidas, acertouse co plantexamento que se fixo, tanto por no seu día coa cesión como coa empresa que está explotando. O noso grupo aí non ten nada que dicir, só dar os parabéns a quen o levou a cabo. Agora, ben, tamén hai que prestar atención ao seguinte: isto xestionado por unha fundación da cal 50% é partícipe este Concello a través de 3 persoas. Temos a potestade de designar, de vixiar e de darlle coherencia ao acordo asinado no seu día en 2006. Vai facer en novembro 10 anos. En ese acordo, evidentemente, falábase nunha das cláusulas a empresa que explota actualmente termas de Presigueiro, chamadas termas de Presigueiro SL, a obrigación ou o compromiso a arranxar 2 pozas exteriores para uso público. Cando falamos de 2 pozas exteriores, por suposto que estamos a falar das situadas no río Cerves, que xa existen, de facto, son pozas naturais, donde emana agua termal e que, por desgraza, o seu estado non é o mellor, sino que, máis ben, é de total abandono. Evidentemente, aí habría que introducir outros elementos. Primeiro, nos entendemos que este ha caído porque xa no seu día existiu, polo menos esta zona, gozou de unha mellor imaxe. Quero recordar aquela ponte Oldrago como de paso, entre unha ribeira e outra, do río Cerves, que mesmo había un camiño natural que levaba a poza de abaixo. Quero recordar que tamén había pozas naturais. Evidentemente, isto xa xoga ao noso favor. Segundo, a empresa explotadora dos recursos de termas de Presigueiro SL pertence á empresa Ibernisa, que é a mesma que de alguma maneira explota tamén as termas de Chabasqueira e Loutariz en Ourense. Digo isto porque para o noso grupo este é o modelo a implementar tamén as termas de Presigueiro, non? Digamos, esa cohabitación, esa coordinación, esa complementariedade entre un modelo de xestión privada que funciona ben e, ademais, desde o meu punto de vista, non ten uns prezos cando menos prohibitivos, sino que son máis ou menos asequibles, dependendo dos ingresos de cada familia, pero ao mesmo tempo moi complementario con unha parte exterior do seu público de calidade, ben cuidada e que eu, polo menos o noso grupo, así o considera, se retroalimenta, non? Son dos modelos, por lo tanto, ademais de compatibles, que se retroalimentan e se complementan. Nese sentido, nos facemos mención a que este pleno ten potestade para trasladar onde compete, que é a Fundación do Padroado, a trasladar o acordo plenario de que se leva a cabo a cláusula pola cal a empresa Termas de Presigueiro SL leva a cabo esta obra de arraxo de 2 pozas públicas e, ademais, por suposto, nestes puntos de Termas Presigueiro con tanta acollida de visitantes, se establezca un punto de información turístico, se anuncie e se dé a coñecer a Vila de Ribadavia, os recursos culturais e patrimoniais do noso municipio. Por suposto, para acabar, a última proposta de acordo é que se faga ese plan de turismo que nos entendemos debe trazar as líneas principais de intervención municipal pública no turismo como sector económico. Sin máis, Gracias. Neste caso, Manuel, bueno, como xa dixen as cousas informativas, a actitude de compromiso e a miña en particular é a de positivismo sempre que as cousas sean fundamentales.
que hai tanto na empresa como o propio Parlamento. Pero, bueno, en principio, o noso voto é ser favorable. Eu vou dicir que paren dúas cuestións co autor da moción. Eu non considero que estén separados eses criterios que moi ben verás na moción, sino que creo que concretamente as pozas de Persigueiro os engloban perfectamente os tres. Que pasa? Que o problema é que dende o Concello de Ribadavia non temos un plantexamento de ideoloxía turística neste sentido como para encauzalos e ser capaz de difundilos en conjunto. Non sei se me expliquei no que quixen decir. Eu creo que non é comparable as pozas de Persigueiro, e isto casi é unha práctica de xovinismo municipal, non é comparable o noso entorno en Persigueiro co entorno que podan ter outras pozas semillantes en Ourense. Creo que en Persigueiro coinciden tres puntos fundamentais que ven sinalas na moción, como é o enoturismo, como é o termalismo e como é o movimento de turismo natural e cultural que é un movimento tamén moi en boga nestes momentos. Eu creo que toda a vaguada do Cerves é unha zona impresionante e un orgullo fundamental para calquera ribadaviense que leve ali a coñecidos. Eu creo que neso vamos a coincidir todos. O problema é o fundamental que non temos capacidade non hai as medidas feitas para poder trasladar iso ao que é o conxunto da comarca. Eu levo repetindo en varias ocasións, tanto neste pleno como nas comisións informativas. De feito, leuse tamén na acta por parte da secretaria a necesidade dun plan estratégico para o turismo. Creo que é un dos piares fundamentais a día de hoxe da economía, ou pode ser un dos piares fundamentais da economía do noso, xa non do noso concello, sino realmente da nosa comarca como piar fundamental. E creo que aí debemos facer moito máis fincapé nesta necesidade. Obviamente estamos de acordo co sentido e co proposto na moción, e tamén nese sentido vamos a apoiar, pero quería facer fincapé nesas cuestións. A parte, estamos xa, esta é a segunda vez que falamos da necesidade de un plan estratégico. Xa non é a segunda vez hoxe, pero creo que desde que entrei nesta corporación levamos facendo mencións a necesidade de plans estratégicos en varios eidos, e eu creo que vai sendo hora tamén de que nos empecemos a sentar e a plantexar un conjunto, unha globalidade, de que queremos convertir o Concello de Ribadavia, que queremos facer coa nosa veciñanza e cara onde queremos camiñar para poder empezar a implementar medidas que nos leven cara a un horizonte, porque desde logo a día de hoxe non consigo ver o horizonte cara onde camiñamos. E claro, facíase mención ao padroado neste caso, padroado que leva sen convocar dende decembro, e do que eu mesmo nem sequera fun capaz de tomar posesión, desde que entrei, e o que eu mesmo leva todo o ano 2016 sen reunirse e sen ter capacidade de plantexar actuacións cando somos coñecedores de que hai un remanente económico que poderíamos usar para desenvolver un sector como o turismo. Partido Popular. Gracias. Bueno, en primeiro lugar, sinalar que vamos a votar a favor da moción. Nos parece unha moción moi acaída e compartimos prácticamente na totalidade todos os argumentos que se teñen esgrimido ata ahora polo resto dos voceiros. Nós, ademais, eu creo que neste caso, no que vai de legislatura, todos os que nos sentamos neste plenario, pois sabemos, eu quero dicilo e quero sinalalo, porque en reiteradísimas ocasións Celso Sotelo, un compañeiro, demandou no turno de rogas e preguntas, se poden revisar as actas, a necesidade de implementar información sobre o resto do Concello de Ribadavia nas termas de Persigueiro, que dimos esta saciedade. Incluso en ocasións
sendo xeto de certos comentarios jocosos polo tema dos folletitos, non? Lertas, verdad? En moitas ocasións no turno de robos e preguntas. Entonces, ás veces nos tamén entendemos que as cousas hai que tomarlas en serio e hai que ter un pouco de vontade. Nos parece moi significativo o que sinalaba Xacobe ao final respecto do Parroal. Nese sentido, nos, o pasado 5 de outubro, registramos unha solicitude por escrito dicindo que tendo presente que serían pois unha serie de cambios, digamos, na realidade do Concello dunha banda, cambios a nivel urbanístico tras a aprobación provisional do Pexón, que era unha das excusas que sempre se esgrimía para levar a cabo actuacións no entorno de Presigueiro. Pois ben, toda vez que se produciu esta aprobación provisional, toda vez que entrou a formar parte da corporación un concelleiro que ainda non tomara posesión como membro do padroado da Fundación Vila Termal de Presigueiro, pois exixíamos unha reunión, porque a última foi o 14 de decembro do ano 2015. Foi a última vez que se reuniu ese padroado e foi unha reunión única e exclusivamente para tomar posesión dos novos membros, porque se había producido un cambio de corporación, entonces se dio unha toma de posesión derivada do acordo plenario no que se nomeaban pois, os representantes por cada grupo no padroado da Fundación. Entón, dende logo, nos entendemos que eso pois denota un certo desinterese polo funcionamento deste padroado. Pero bueno, xa digo, a nosa solicitude está aí dentro do día 5 de outubro, a día de hoxe non foi incontestada polo goberno municipal. Non sabemos se se vai a ter pensado convocar unha reunión, se non, pasaron 22 días, estamos en día 27, e xa digo, ni siquiera se recibiu contestación desa solicitude. Pero bueno, volvendo un pouco a cuestión que nos ocupa, pues evidentemente nos entendemos que sí é fundamental pues, levar a cabo por unha banda un plan que marque pues, debilidades e fortalezas do noso entorno, un plan turístico que teña un poquinho que sinalaba Xacobe antes tamén, pues ter claro cara onde queremos camiñar en diferentes eidos, non só no medio turístico, sino falamos antes do propio casco histórico e de rehabilitación. Falouse tamén ao inicio da legislatura, creo recordar, dun plan de actuacións en infraestructuras do Concello, daquelas era Anxo Collarte, o concelleiro do BNG, que o propuxera, cando falando dun plan provincial, das obras que se iban a facer para un plan provincial, suxería a posibilidade, moi ben acollida por todos os grupos, de elaborar un plan para os 4 anos das intervencións prioritarias que se deberían levar a cabo. Evidentemente, pois, como todos sabemos os que estamos aquí, ese plan non se realizou. De feito, pois agora se nos volve a pedir que fagamos unha especie de brainstorming para o seguinte plan provincial, e a verdade é que é bastante, pois, desde o noso punto de vista triste que todas estas cuestións que son positivas para o que nos entendíamos, e todos os grupos entenderon naquele momento que podían ser positivas, pois a día de hoxe sigan sin levarse a cabo. De todos os xeitos, para nós, igual que para o resto dos grupos que falaron, perseguir un punto central tamén do que é o potencial turístico de Ribadavia. Desde logo, nese sentido, nos entendemos, e nos parece moi acertado ademais o espírito da moción que sinala moi claramente, así o deixaba patente Brais no inicio da súa intervención, a necesidade de actuar xa non só en todo aquilo que ten que ver co establecemento hosteleiro, co establecemento que existe ali de explotación do recurso termal, sino no entorno público. Actuar sobre o entorno público porque a verdade é que moitas veces pois, temos un entorno privilexiado, que neso tamén coincido co que dicía Xacobe, necesitaría pois, ao mellor de moi pequenas actuacións para poñer en valor e para darle un valor engadido o digamos, a propia explotación termal que existe en Presigueiro. Nese sentido, pois, non vou a continuar argumentando moito máis porque creo que xa todo está bastante dito. Nos manifestamos que o noso voto vai ser favorable á proposta e, por lo tanto, pois, bueno, nos parece que o esperamos, desexamos que cando antes pois, todos estes planes que están pendentes ou voando no aire, pois en algún momento se poidan levar a cabo, pode ser antes de que remate a legislatura. Mira, Javier. Ben, está ben que reclame en todos os eidos esa potenciación, pero deboulle faltar o escrito que chegue a turismo para que recolla Presigueiro nos carteles que os indiquen, non? Menos mal que a iniciativa privada tira sola neste caso, porque a verdade pode circular por calquer lado, e quizás sea o balneario desta comarca
desta comarca que máis xente recibe o ano pasado 50.000 personas e non figuren os cartéis anunciadores da Xunta de Galicia. Entón, se usted veña falando aquí de potenciación, sempre que están desacreditados, sinceramente, só por ese programa de turismo non lo incluí. Simplemente por ese feito. Usted está nunha administración que toma decisión, que é a que tutela a historia, e non aparece Presigueiro o balneario con máis visitas da nosa comarca. Bueno, entonces, pois aparecerán outros comidas están cerrados. Pero hará ver os intereses e as intencionalidades políticas e cales son outros, pero eu entendo que aí meteron a gamba Aí meteu a gamba que non foi a reunión, utilizaron a oportunidade para poñer os carteles na carretera pois da súa propiedade da Xunta de Galicia, pero que transcurren polo propio Concello. Independentemente, o alcalde non é o que... É dicir, o balneario non é do alcalde. O balneario é un recurso máis, do que estamos falando aquí dos grupos que reuniron, é unha potenciación económica da nosa comarca. Entón, se a Xunta de Galicia lle quere fazer a cama ao alcalde, que se olvide desa teima, porque é un tema equivocado, e está facendo a cama este Concello e neste caso esta comarca. Por lo tanto, se nós temos que cambiar o chip en moitas cousas, que non nos estamos en posesión da verdad, ni moito menos, sino que cada día temos que aprender, e algunas veces temos que rectificar, e de saber, ustedes tenen que rectificar nesa ideoloxía, en esa idea. É dicir, a Cama non está facendo nin o Partido Socialista, nin os membros do Partido Socialista que estamos desempeñando aquí esa función de goberno. Están facendo os vecinos de Ribadavia. En este caso, no que acabo de enumerar, a comarca do Ribeiro. Porque é un motor económico. Mire, usted pregunte as casas de turismo rural, usted pregunte outras fórmulas de casas que hai aquí, a hostelería, todo, canto lle repercute. O mellor non sería o que hoxe estamos falando aquí, que hai que potenciar. Claro que estamos de acordo que hai que potenciar. O que está claro é que, é dicir, dunha historia positiva que nos vamos a apoiar e que nos parece ben, que é un recurso económico fundamental, e que o que acabamos de aprobar, claro que na gracia, e inicialmente tamén os grupos que o aprobaron no seu día, pois xa verá como vai dar alegrías pois a ese espacio que ali temos, xa verá como vai dar moitas alegrías, e está ben que se reconozca, e agradezco a Brais que non é só que nos fagamos todo mal, senón tamén que reconozca que foi un alcalde socialista que realmente diu coa tecla, porque non era fácil torear. O Partido Popular fallou, e non o critico porque fallar, porque era unha plaza difícil de torear. E, sinceramente, o anterior alcalde tira conseguido eso, pois ten o seu mérito. E non lle quero poñer medallas, porque eu sempre digo, a min dúas, unha por parte e outra por xa perro. E xa cupido por meus compañeros. Pero tamén hai que reconocer cando realmente se acerta na tecla. E aí se acertou na tecla. E que seguramente que ese proxecto nos dará moitas alegrías. Seguro que sí. Estamos convencidos, estamos reconocendo todos, que habrá que adornar, que habrá que cubrir, que habrá que seguir potenciando. Claro que sí, que a través desas inercias poden vir, pero temos que ir entre todos. Temos que ir entre todos. E enténdalo o meu discurso como constructivo, porque ao fin e ao cabo nós somos meramente temporales neses cargos, e digo eu sinceramente e eu personalmente. É dicir, eu non penso vivir da política, pero si realmente me gusta que no lugar onde vivo se viva o mellor posible, porque se vivo con os vecinos tamén moi bien. Eso sempre foi a miña filosofía, eso que me levará hasta o último minuto que me sente nesta corporación. O positivismo que é facer as cousas a prol dos vecinos. Por lo tanto, a cada un de nós, no lugar onde nos toque estar representado aos nosos vecinos, temos que ser capaces de conseguir o noso territorio o maior que podamos. E iso, o do cartel, pode ser unha anécdota, pero desa, porque non vai o alcalde, non lle fan o flaco favor ao alcalde, créeme sinceramente. Fan a comarca, fan o Concello de Ribadavia e fan as políticas económicas desto. Eu non quero fazer un discurso que hoxe temos un Parlamento de Galicia ou de España que se ocupa todo o espacio. Por lo tanto, eu entendo que é unha moción positiva, entendo que a vamos a apoiar, e Brais, e todo o que podamos seguir nesa línea, podes contar con o noso grupo. Nada máis. Gracias, Javier. Muy bien, Javier. Manuel. No tengo nada más que decir. Vale. Bueno, en este caso, ¿no habláis? Sí, non hai problema. Vale, ¿habláis? Eu creo que, como xa dixe na anterior quenda, eu creo que xa está exposto a vontade e a opinión de todos os grupos. Só me queda dar as grazas ou agradecer o apoio a esta moción e, por suposto,
e non só dar o apoio ás mocións, sino poñer todos os esforzos en que se implementen e se leven a cabo. Nese sentido, coincido 100% co que xa mencionou o meu compañeiro do Xacove do Benegar, no sentido de que se convoque o antes posible este padroado para os representantes municipais trasladar esta vontade e esta moción si se aproba hoxe no pleno. E nada máis, gracias. Xacove? Partido Popular? Sí, bueno, vamos a ver, sin afondar moito máis no tema, creo que as posturas tamén están claras. Falase de vontade, de non vontade, me imagino, porque aquí temos a tendencia tamén a de repente, cando se trae unha moción, pois disparar a responsabilidade de outra administración. Para eso, casi sobra un goberno municipal, non? Se ao final a responsabilidade sempre de outras administracións. Me imagino que será a responsabilidade da Xunta o feito de que a ponte este destrozada, será a responsabilidade da Xunta o feito de que o muiño de Persigueiro teña o teito fundido, será a responsabilidade da Xunta, pues non sei, moitísimas cousas, probablemente. Pero bueno, xa digo, nós sendo positivos tamén, como se ten dito reiteradas ocasións nestes turnos de intervencións, votamos a favor porque entendemos que é algo necesario, que son actuacións necesarias, entendemos que se ten que elaborar ese plan. En ese sentido, pois a proposta nos parece útil e, por tanto, votaremos a favor. Bueno, evidentemente eu aquí, por alusión, vou entrar nunha pequena cuestión. Estou completamente de acordo no espírito da moción. Tamén creo, tamén o dixo, eu transmitín algún portavoz. Creo que a potestade de convocar, ainda que é do presidente, tamén pode ser a iniciativa de algún grupo. Neste caso, apuntado o portavoz do Partido Popular. A veces non é culpa do alcalde que non se reúne o padrón. Non é culpa de que o alcalde non queira, é culpa de que hai membros, non digo desta corporación, que por os motivos que se xa non poden. O digo a modo informativo porque a veces... Ou non quero. Bueno, creo que as persoas que están aí gratuitamente creo que sí que queren. De feito, a mellor non querían estar e hai alguén que quere estar. Afortunadamente, como noutras cousas que cada día se quere estar menos. Pero esa é unha apreciación súa, Celso, que non comparto. Claro, que digo eu. Eu digolle que non a comparto para nada. E ademais que se fai un traballo por parte destas persoas bastante importante. Pero dicindo isto, o foro para debatir estas cousas eu entendo que é o propio padronado. En este foro é onde temos que tratar este tipo de cousas. Porque así é moito máis fácil a mellor entender por que non se leva. Para mí hai unha cuestión importantísima. É que, por lo tanto, non se levaron actuacións ou non se levou, como decía el fai un ano, por unha razón. E xa expliquei varias veces que o PSOE, o que acabamos de aprobar, é o que vai dictaminar moitísimas das cousas que podemos facer nese concepto. Ou, perdón, nese entorno. Por que? Porque o cambio do solo é o que indica. Sei que estou falando do primeiro deixame expoñer e despois dirás que non. Eu non estou dicindo... Non, pero estou dicindo que non. Eu non estou dicindo das cuestións de ámbito público das que te plantexas. Evidentemente é unha cousa que vai aí. E che digo máis, os empresarios ou a empresa fai nas mañá mesmo. Se lle conseguimos o permiso da Confederación, que desde fai moitos anos cambiou moito nese sentido. E a Carón do Río non se pode facer ese tipo de actuacións por moitos motivos. Que tenemos que tratar nese propio padroado e que se explica. E despois hai outra cousa, que o ámbito público que teñas de autoriza, ainda sendo a mesma empresa, non misturemos, que nas leva ao Concello, cunhos costes elevadísimos, por certo, elevadísimos, para ter eso en condicións. Eu non sei hasta que punto seremos capaces no Concello de ter eso en condicións. Esa é unha apreciación miña, personal, non ten nada que ver co que penso de outras cuestións. Pero quero dicir que ese non é o problema. Para mí o problema, neste caso do Persigueiro, para conseguir esas sinerxias das que fala Javier e que falaron os grupos e que eu comparto, son válidos. Primeiro, aí hai que facer un hotel, que é o que plantexa a empresa, e que se vai facer tan pronto teñamos un PSOE aprobado, porque están no deseando eles. Eu, como alcalde, podía
haber feito o contrario. Podía haber salido aquí, traer un plotter, expoñer eso, porque o teño, teño os planos, xa que desconfiamos do que fai o alcalde, eu podo vir aquí, expoñer e venderlo aos vecinos, e quedar aquí como un campeón. Non se trata deso. E algún o sabe, porque yo expliquei. E máis, cando se faga eso, vamos a estar aquí todos os grupos. Porque eu non teño inconveniente que así sexa. Eu digo, para mí é importante que se faga eso, é importante que se fagan os bungalós dos que se fagan, é importante, evidentemente, para a empresa ter a financiación, que é o que tiñan que acabar a cada mundo. Porque tampouco teñen a posibilidade de que lle den 300.000 euros. Aquí se fala das administracións de arriba, sí. Tampouco teñen a posibilidade de que lle den 300.000 euros para unha piscina flotante que ahora lle temos que dar a mellor outros tantos nun balneario que hai aquí moi cercano e que nos dá a Xunta de Galicia. Vale, estes non teñen esas posibilidades, teñen que estar noites sin dormir poñendo 2 millóns de euros no seu bolsillo. Por lo tanto, esa é a realidade da cuestión. E non lle damos cartos, como decía Javier, algún que a mellor está cerrado todo o ano e despois lle repartimos os cartos públicos de todos e eles non se xogan nada. E esa é a realidade. Por lo tanto, poñamos en valor, que nadie está dicindo que non, por lo tanto, todo ten matices. Claro que todo ten matices. E, por lo tanto, esos matices son que temos que chegar a calar esas cuestións para que eso sexa un motor máis aínda ou mellor aínda do que é. Porque, como decía Javier, como que a sinergia non existe, non? Eu agora non nos atopei, pero eu non fai moitos meses vin falar a moitos propietarios de casas de turismo rural desta comarca dicindo que o motor económico deles neste momento son hasta no presidente. Home, alguén as impulsou, e ya seguro que non é fácil, porque claro, estamos falando de planes, cada vez que vou a outra administración, que xa sabemos onde está e non quero falar, todo ya son planes, pero os planes hai que leválos a cabo. Os vecinos naquel momento, que por certo, se quedou este grupo solo, naquela negociación, solo, e por lo tanto, eu sí que o podo dicir, porque o viví, eu, o anterior alcalde e este señor, cando houve que cerrar ese acordo, quedamos solos, pois eso tamén hai que poñer en valor. Por tanto, eu sí que estou de acordo en que hai que facer todo isto, que vamos a facer, non temos ningún problema, facamos de todos, pero a mí hai certas cousas, e non yo digo ao grupo proponente, que consta, que estou de acordo totalmente, que digo desde un principio, co espírito da moción. Ora, cando escoito outras cousas desde a bancada popular, me dá risa, porque escoitei unha cousa que é alucinante, é remato, pero é que é ofensiva, dende logo que é ofensiva. O sea, se o alcalde de Ribadavia non vai a unha reunión por o motivo que sexa, que xa o discutimos, e que alguna ainda ten a cara de virme a chamar a atención en público, pois, despois de que un alcalde non vai a unha reunión, claro, se se fai un proxecto de señalización dos balnearios, resulta que como o alcalde de turno non vai a reunión, ese concello non se pode. É o que acabamos de entender por o que acabo de decir. A culpa do alcalde porque non foi a reunión. Entón, como non foi a reunión, nin poñemos a señalización, ya que poñemos mal. Home, é ofensivo, insultante, non para min, é insultante para os vecinos deste concello, porque está dicindo o portavoz do Partido Popular. Home, hai un cruce donde señaliza Lallas, señaliza outros balnearios e non señaliza de Presideiro. Eso non será culpa do alcalde, que lo ten reclamado, E vostede, por certo, tamén me podía reclamar, porque vostede é concelleiro desta corporación, ante todo, ademais de parlamentario, e de defender os do Partido Popular. Por tanto, xa está ben de ofender a inteligencia dos demais. É dicir, que como alcalde non vai a reunións, por certo, tamén dixo vostede outro día, con moi mala fe, que eu non vou a reunións da mancomunidade turística. Miren, neste concello, vostede é concelleiro, cando o alcalde se ten que tirar na cama, porque, por desgracia, ten vértigo, se ten que tirar na cama e non pode acudir, ten que ir ao médico, e yo dice a aqueles que están nesa reunión, non se pode quitar unha nota de prensa dicindo que non se sabe porque non vai o alcalde. Entende? Porque saben os compañeros que estaban ali. E a reunión foi despois. E neste concello se sabía que o alcalde non estaba. Vale, vostede como concelleiro tamén o ten que saber, porque xa está ben de disparar a muñecas. Xa yo teño dicho, algúns que teñen que acordarse en 10 anos de facer outras obligacións, xa que empezamos con que non nos acordamos de nada. Porque xa está ben.
Claro, tampouco fun a esa reunión. Claro, home, se estou na cama e me pega algo no momento, pois tamén se morra, o mellor non vou. Pero non fai falta que morra para que vostede este aquí. Por certo, lle digo, se tan malos somos, vostede está disposto a deixar o que ten e vir aquí nas condicións en que estou? Que é a alternativa de goberno? Busque apoios e se está disposto a vir nas condicións que estou eu e na condición que tuve eu hoxe a mañá, invito a que veña, porque seguro que non tuvo vostede a mitad de traballo que tuvo este alcalde, verdad? O sea que xa está ben de disparar un día, se está disposto a vir nesas condicións, nas mismas que estou eu, traballar para os vecinos sin cobrar nada, veña e faga e deixe o seu escano e saberemos a ver se fai mellor que a mí. Eu invito a facelo. Non, vai, non, eu non me vou aí. Vostede é o que ten que buscar apoios para facelo. Claro, veña, acaba. Usted vai a marcar o que ten que acabar. Claro, cando vostede non lle convén, eu acabo. Despois, probablemente, isto que acabo de decir, o negue. Esto que acabo de decir ahora, probablemente, igual con la moción de confianza, lo dice un día, o día siguiente desdice. Eu non nego nada. Dasa casualidad que vostede non é o que ten que negar as cousas, nin as que eu digo. Porque todo o que dixen eu é verdade. O da señalización é verdade, o de que estaba... Non hai 6 concejales máis. Home, se me pega no momento, Celso. E non hai que decir... Home, si. Home, se me pega que os concelleiros están traballando, a citar, se me pega a mí... Un domingo, Celso. Un vendres. Que os concelleiros traballan. Vale. E se me pega no momento, lle digo a un concelleiro a 5 minutos que aparezca na tabla. Eu, aínda así, chamo a mancomunidade para decir que non puden ir por o que non puden ir. E, por certo, ao día siguiente aparece unha nota de prensa dicindo... Non chamou o alcalde do Carballiño? Non, chamoume un concelleiro do Carballiño, non o alcalde. E con ese concelleiro falei eu. Por lo tanto, dende logo do concelleiro do meu grupo, do meu partido, non sale esa información. E vostedes terían que corroborar eso antes de facelo. Igual que non vou a outros sitios. Tampouco vou ás invitacións que fan da Volta Ciclista porque despois se pagan 50.000 euros. En fin, sin máis comentarios. Non vou entrar neso, pero Celso, xa está ben de disparar a Volta Ciclista. Pero falo eu. Vamos a proceder á votación. Votos a prol da moción, votos en contra, abstencións. Moi ben. Pasamos ao seguinte punto, que é moción do Grupo Municipal de Electores do Ribeiro en Común de apoio á proposición de lei por a aplicación de medidas urxentes en materia de réxime local presentada no Congreso. Neste caso, podemos, se che parece ben, a mesma cuestión, ler os acordos os señores secretarios e despois procedemos a... Propostas de acordo. Primeiro, apoiar a tramitación das Cortes Xerais do Estado a proposición de lei para a aplicación de medidas urxentes en materia de réxime local. Por conseguinte, apoiar a derogación parcial, modificación da lei 27/2013, 27 de decembro de la racionalización e sustentabilidade da administración local. Segundo, instar ao Goberno Central e a todos os grupos parlamentarios das Cortes Xerais do Estado a que faciliten e apoien un proceso participativo e diálogo institucional no que estén representados tamén as comunidades autónomas, as entidades locais, as asociacións de concellos e a sociedade civil, onde se elaboren as bases dunha estructuración e réxime xurídico das administracións locais sobre unha nova base competencial, garantindo un financiamento aceitable e suficiente, así como a garantía e transparencia institucional e a participación real da ciudadanía. Terceiro, instar o novo Goberno da Xunta de Galicia e os grupos parlamentarios do Parlamento Galego a que se formule e tramite unha lei de facendas locais de Galicia que garanta autonomía e suficiencia financiera dos concellos galegos, que amplía a participación dos concellos nos ingresos de Galicia nas comunidades autónomas e que redefina os actuales mecanismos de equilibrio territorial de Galicia. Cuarto, instar o novo Goberno da Xunta de Galicia e os grupos parlamentarios do Parlamento Galego a que se formule e tramite a modificación da Lei 5/2014 de 27 de maio de medidas urxentes derivadas da entrada en vigor da Lei 27/2013 do 27 de decembro de racionalización e sustentabilidade da administración local, así como da Lei de Administración Local de Galicia e da Lei de Limitación e Coordinación das Diputacións. Quinto, dar traslado deste acordo ao Goberno do Estado, a Xunta de Galicia e todos os grupos parlamentarios das Cortes do Estado e do Parlamento Galego, así como a Federación Galega de Municipios e Provincias, FEGAM.
presentada, obtivo o seguinte resultado: fica aprobada por unanimidade. De seguido, sometes a votación ordinaria a moción presentada, obtendo o seguinte resultado: votos a prol, 2, agrupación de electores de bien común e compromiso por Galicia con motivos transparentes. Reservase para o pleno os membros do PSOE, PP e BNG, por conseguinte, por maioría que determinada favorablemente. Voy a empezar, neste caso, Gustavo Ribeiro Común. Muchas gracias. Ben, esta moción presentada a semana pasada sin ninguna intención, pero hai que recoñecer que está de toda a actualidade cando no Congreso de Madrid justamente se está producindo o que se pode chamar reforzamento do réxime, reforzamento de as leis que son motivos desta moción. Curiosamente. Ben, falo e digo isto e dixen isto basicamente porque a moción esta ten entre os seus objetivos basicamente, en primeiro lugar, a defensa da autonomía local, que está ademais consagrada na Constitución Española de 1978, pero que, sin lugar a dúbidas, foi novamente violada. E digo violada con toda a crudeza que este termo leva. Digo isto porque xa na modificación de 2011 por naquel entonces o goberno do PSOE, co apoio do Partido Popular, reformouse o artigo 135 da Constitución Española. A continuación, para darle coherencia a este novo, por así decirlo, pacto do réxime, a Lei Orgánica 2/2012, máis coñecido como Decretazo Rajoy, e para darle o finiquito definitivo a esa autonomía local, insisto, consagrada como norma base, como regla base na Constitución Española, aparece a chamada Lei Montoro. Ben, os efectos prácticos destas leis estámoslo vendo en todos os concellos. En primeiro lugar, en primeira persoa, as persoas e concelleiros que isto vai gobernar. Pero en segundo lugar, e o que a mí máis me preocupa, a cidadanía. Estámoslo vendo en merda de servicios públicos. Cada vez máis recursos, cada vez máis competencias, consecuencias. Si non tes recursos, pero tes as mesmas competencias, o único que ten de saída é a externalización e a privatización de servicios públicos. Isto, por suposto, non é casual, sino que era un dos objetivos primordiais de quen promulgou esta lei. É dicir, o Partido Popular de Mariano Rajoy. Esta moción, ademais, fai mención a outro modelo municipal, a outro modelo municipal que entendemos que é a base de calquer democracia participativa, porque as institucións que máis cercanas están aos cidadanos son os concellos. Daí para nós a importancia de salvaguardar a autonomía local. A pesar de non ser un grupo de goberno, si nos preocupa moito esa autonomía local e esa capacidade de xestionar. Digo isto porque moitas veces, consecuencia na práctica de Ribadavia, moita da débeda, non toda, pero moita da débeda que acarrea este concello é derivado deste decreto. E a empresa principal a que lle debemos diñeiro non é outra que Fenosa, agora chamado Gas Natural, que curiosamente, tamén hai que mencionar, está íntimamente ligada a don Felipe González Márquez, curiosamente un dos autores intelectuais do golpe interno no partido chamado PSOE e que trae como consecuencia, como dixen ao principio desta moción, o reforzamento dos réximes en clave dixen chama PSOE, que se chama PSOE dixen. De verdade que dixen chama. No, igual explicaxe mal, dixen chama PSOE. Non quero entrar en polémica desse tipo porque evidentemente por moitas cuestións eu teño gran respeto a moita a militancia dese partido, por lo tanto nada máis longe da miña intención que faltar o respeto a ese partido e esas siglas. Outra cousa é aos dirigentes na sombra, porque e na sombra e na transparencia. Aquí Rafa Garito non está na sombra. Ben, sin máis,
pido o apoio dos grupos para esa moción e para as propostas de acordo que se traslada aquí. Unha delas é a apoio á tramitación da proposición de lei para a aplicación de medidas urgentes en materia de réxime local, trámite promovido, entre outros, polo grupo de Marea no Congreso dos Deputados, que se insta ao Goberno Central e a todos os grupos parlamentarios do Congreso que se inste tamén ao novo Goberno da Xunta e o mesmo para os grupos parlamentarios do Parlamento de Galicia para que se tramite unha lei de facendas locais de Galicia, o mesmo para que se inste tamén a estes para a lei de racionalización e sustentabilidade da administración local, o mesmo para a lei de limitación e coordinación de legislacións e o mesmo para que se traslado aos órganos da CELA. Sin máis, moitas gracias. Moitas gracias. Manuel? Bueno, como xa dixen nas comisas informativas, en principio o espírito da moción parecemos aceitar, sin entrar en matices e un argumento con certo desconocimiento de alguna destas leixes. Entendemos que cada vez os concellos debemos ter creo que máis financiación, somos a administración máis cercana e a que máis resolve os problemas de todo tipo que aquí vivimos todos os días. Entendemos que dotar os concellos de maior autonomía económica e fiscal pois arreglaría un montón de problemas. Entonces, sin entrar en todos os puntos que están moi ben explicitados na moción, tenemos que todo o que sea positivo para aumentar a dotación presupuestaria e autónoma dos municipios que nos parece favorable, vamos a votar por la Consello. Gracias. Falamos hai un par de meses nesta mesmo pleno dunha moción realizando o TTIP, se mal non recordo, e eu creo que tamén vai na mesma liña, non? É unha aplicación práctica, digamos, da filosofía que nos ensinou o régimen do 78 o estado merkeliano no que vive o conxunto de Europa, pero vamos, a realidade é que son as políticas neoliberais e socialdemócratas que últimamente parecen vivir unha luna de miel en conxunto e que apoian concretamente no Estado español entre os dos partidos representativos destas dúas tendencias as modificacións para facer a vida máis difícil aos veciños e veciñas de calquera dos concellos. Creo que desde o bloque non podemos facer outra cousa que apoiar esta moción, porque os puntos que se tocan son puntos fundamentais da actividade política e da defensa que vimos facendo desde fai moitos anos nos distintos sitios onde temos representación, e eu creo que é lógico aprobar unha moción que atenta directamente contra un sistema que ofensivo para a xente que vive baixo. Moi ben. Gracias. Partido Popular. Gracias. Ben, vamos a ver, nós evidentemente non estamos de acordo con esta moción, por tanto, os votos vai a ser contrario, non? Creo que a ninguén se descapa, pero bueno, evidentemente vou intentar argumentar porque creo que se pode razonar e argumentar suficientemente. En primeiro lugar, hai unha cuestión moi importante que non debemos perder de vista ni de perspectiva en ningún momento, cal é o momento no que aparece a lei de racionalización e sustentabilidade da administración local e cal é o espírito desa lei. Aquí, neste mesmo pleno, debatiuse en numerosísimas ocasións, non tanto nesta legislatura, na legislatura pasada que tiven o privilexio de ser tamén representante dos veciños neste mesmo plenario, se falou moitas veces dos problemas que acarreaba non estar perfectamente delimitadas as competencias municipais. Evidentemente, unha das razóns, senón o motor principal desta reforma legislativa que no seu día fixo o goberno do Partido Popular no ano 2013 foi precisamente delimitar o ámbito competencial das administracións locais. Por eso, a reforma e a modificación do artigo 25.2 da Lei de Bases de Réxime Local.
cal era un dos principais problemas que provocaban o paulatino endeudamento das entidades locais? Pois precisamente a asunción de competencias impropias, competencias que non eran propias e que, polo tanto, non conlevaban un financiamento. Ese é o problema fundamental que arrastraba a débeda das administracións locais. Dende logo, un dos espíritus fundamentais desta reforma legislativa é precisamente pois o binomio competencia e con financiamento. Competencia con que evitar duplicidades, é dicir, unha administración, unha competencia. E que, polo tanto, o que sí pode ser necesario, e neso tamén xa nos manifestamos no seu día en varias ocasións, referente á necesidade, creo que tamén o Partido Popular, en este caso en Galicia, eu entendo que tamén a nivel estatal non se está en contra deso, de feito se dieron reformas legislativas tamén para encamiñar, está vixente unha disposición adicional que ten que entrar en vigor para precisamente a reforma da Lei de Facendas Locais, que é unha cuestión moi importante para o desenvolvemento do que é a economía dos concellos, pero, xa digo, non debemos perder o horizonte e o contexto no que se levou a cabo a reforma. Digo, por unha banda, o galimatías de competencias que tiñan as administracións locais, que en moitos casos estaban asumindo competencias que non lle pertencían por lei, chamadas competencias impropias. Eso provocaba desequilibrio financeiro. Por outra banda, a situación económica e o contexto económico no que se leva a cabo esta reforma, un contexto tamén de recesión que provocaba desequilibrio financiero nas caixas dos concellos. Todo isto provoca que de algún xeito, aí está, non hai máis que recordar as débedas a provedores, os plans de pago a provedores que se foron articulando. De feito, é curioso, porque moitas veces desde algúns partidos políticos se critica esta lei de sustentabilidade e racionalización das administracións públicas, pero ao mesmo tempo hai concellos nos que se saca peito dunha situación económica bollante, dun superávit fantástico, precisamente producto desta lei de racionalización e sustentabilidade da administración local. En moitos casos tamén, eu creo que deberíamos, pois ao mellor, valorar que non probablemente se fala de atentado contra a autonomía local. Para nós, dende logo, non existe ningún atentado contra a autonomía local. Eu non coñezo ningún concello o que non se lle permitise asumir unha competencia para que tuvese capacidade financeira. De feito, a propia reforma legislativa admite que, independientemente de que son de obrigado cumprimento as competencias que se delimitan no artigo 25.2 da Lei de Bases de Réxime Local, modificada por esta lei, pois se lle permite aos concellos tamén asumir todas aquelas, ademais digo literalmente, asumir todas aquelas competencias que non lle sexan propias, sempre que teña capacidade de financiamento. Por lo tanto, eu non entendo que exista ninguna autonomía local. E máis, eu creo que é bo para a autonomía local decirle cales son as competencias que ten que exercer por lei e delimitar ata que punto pode exercer unha competencia porque lle propia e en que punto empeza tamén a responsabilidade de outra administración. Nos entendemos que eso é positivo e que ao final é beneficioso e xa digo, de feito, curiosamente, o resultado desta lei de sustentabilidade e racionalización que agora se critica provoca que moitos foros, pois alcaldes de moitos concellos que en ocasión se mostran contrarios a esta lei, saquen peito dos resultados económicos dos concellos precisamente como producto da aplicación desta lei. Pero bueno, nos, xa digo, entendemos que xa hai cuestións que se deben ter presentes e que son moi importantes para o que é o financiamento das entidades locais. E por aí está esa necesidade de levar a cabo unha reforma da lei de facendas locais. Nese sentido, entendemos que sí hai que traballar, compre unha reforma da lei autonómica de facendas locais, pero derivada primeiro da disposición adicional que sinalaba antes desta lei, pero creo que existe o compromiso de que en 6 meses, desde que se inicie, de feito hai un acordo plenario do Parlamento de Galicia aprobado por unanimidade, no que se sinalaba que no prazo de 6 meses desde que entre en vigor a reforma da lei de facendas locais do Estado se automáticamente implementaría unha lei de facendas locais de Galicia. Entón, neso se está, e eso sí que é unha medida importante porque ao final é o que falábamos. É fundamental que teñamos claro que unha administración ten unha competencia, pero tamén temos que ter claro que unha administración ten unha competencia e ao mesmo tempo ten que ter un financiamento. Entón, nese sentido, eu creo que todos podemos coincidir. Agora, ben, nós dende logo que non vamos a facer entrar no xogo político perfectamente legítimo de querer derrogar agora esta lei que dentro do noso modesto punto de vista pois sí que
que ten resultados positivos, e como dicía antes, en moitos casos incluso se presume dos resultados derivados da aplicación desta lei. Para nós non atenta contra a autonomía local e, polo tanto, non vemos cal é o problema. Se fala tamén de que esta lei provoca privatización de servizos. Home, eu creo que tampouco. Vayamos ao exemplo próximo, o Concello de Ribadavia, que no que todos estamos. Eu non creo que como produto desta lei se privatizase algún servicio que antes non estaba xa privatizado. Non se influiu directamente coa aprobación desta lei sobre a privatización de ningún servicio no Concello de Ribadavia. E máis, o espírito desta lei precisamente é intentar que os servizos, pois ao ser prestados, depende de determinados servizos por outras administracións superiores, adquiran economías de escala e salgan máis rentables para a administración pública. Pero, en definitiva, se parte unha serie de premisas que non compartimos. Non compartimos o ataque contra a autonomía local, non compartimos a idea de que esta lei provoca unha necesidade de unha incipiente privatización de servicios na administración local. De feito, xa digo, temos un exemplo próximo cercano que este Concello que, sin estar esta lei vixente, xa tiña moitísimos dos seus servicios privatizados. Por lo tanto, non creo que a raíz de esta lei se privatizase ningún máis por consecuencia directa desta lei, sino que si se fixo foi por vontade do goberno, única e exclusivamente. Por lo tanto, o noso voto, como dicía antes, vai a ser contrario a esta proposta, porque entendemos que a lei non debe ser derrogada porque ten amosados os resultados positivos. Nada máis. Muy bien, moitas gracias, Javier. Bueno, vamos coa reforma. Vamos a ver. Nos penso que usted pode revisar as actas e me consta que os fai, non estuvemos en contra da nosa lei para non pagar provedores. Estábamos en contra da fórmula como se facía o pago provedores, que nos entendíamos que o goberno do Estado tiña un instrumento que é único, que podía penalizar, despois corrixir efectivamente con medidas vantaxosas para os concellos que despois efectivamente que despois eran os intereses e tal. Entonces, nós, efectivamente, non estábamos en contra da medida. Estábamos en contra, e de feito así o dixe, que me recordo perfectamente, de como se trasladaba aos concellos esa medida. Por lo tanto, nós entendemos que delimitar as competencias é bo. Claro que é bo. Pero que facemos coas competencias que non nos corresponden? A administración seguinte se fai cargo dela. Nós temos un exemplo moi claro, é que Ribadavia, encima da mesa, é un conservatorio de é un conservatorio que non só presta servicio aos usuarios do Concello de Ribadavia, senón presta a comarca, incluso hai alumnos que venen fora da comarca. Por lo tanto, nos entendemos que ese sí é un servicio que realmente entendemos que tiña que ser unha administración supramunicipal que se fixera cargo dele. E mire, se realmente era vantaxoso para este Concello que nos aforramos 150.000 euros de recursos propios en cada exercicio. Por lo tanto, aí, entendemos que era necesario delimitar esas competencias, pero sempre claro, outra administración se fixeran cargo dela. Por lo tanto, nós estamos de acordo coa moción. Como non vamos a estar de acordo coa moción? Porque cada vez, efectivamente, os concellos teñen máis competencia e necesitan máis autonomía fiscal. Por lo tanto, está claro que os concellos prestan cada vez máis servicios e cada vez as líneas de financiamento que reciben a administración se van recortando. Por lo tanto, nós, a pesar de que somos o resto do reforzamento, vamos a apoiar a moción. Moitas gracias, Javier. Neste caso, Gai. Outros que non obedecen a directivo. Bueno, que non. Ben, eu cando falaba de régimen fundamentalmente falaba dos autores intelectuais desas carías existentes en Madrid e en Ferran, non me refería por suposto a outros estamentos dese partido, o que volvo a decir respeto por outras que só non tocan. Ben, simplemente novamente agradecer aos grupos que van a apoiar esta moción e gustaríame simplemente fazer uns pequenos matices, non? Matices que a veces vexo necesarios porque, escoitando ao compañeiro do Partido Popular, semella novamente que vivimos no mellor dos mundos posibles e que esta lei o único que veu a dar un pouco de luz aos concellos que malgastaban. Ben, eu podo estar de acordo con que hai que ordenar as competencias, faltaría máis, mas para eso
non era necesario delimitar, supervisar, que o Estado interviñera concellos, porque é o que estamos a facer. En consecuencia das tres movimentos legislativos que se deron e que se enumerei. En consecuencia disto, o que estamos a facer é que certos sectores da Unión Europea, o que se chama Troika, nos din que hai que recortar. E o Estado dice, vamos a recortar vía municipal. Isto é o que pasou, porque se se quixera só ordenar as competencias municipais, delimitadas, que eu estou totalmente de acordo, bastaba con facer reformas legislativas, por exemplo, concreción e ampliación da lei de bases de réxime local, por exemplo. Mas non se fixo, non se optou por esa posibilidade. Falamos de pago a proveedores como se estuéramos falando que na práctica o que se fai é obrigar aos concellos que son malpagadores a pagarlle aos autónomos de turno ou ás pequenas empresas que caro lle custa chegar a fin de mes. Pero na práctica, volvo a decir, os pago a proveedores son, como sempre, as grandes multinacionais. E cando falo aquí de réxime, de portas giratorias, de que se sentan determinados dirigentes nas mesas de partidos, das direccións de partidos de algúns partidos e nas mesas destas multinacionais, comparten mesa, pois non o digo gratuitamente, porque a consecuencia deste pago a proveedores é que as maiores beneficiarios non somos os autónomos e as pequenas empresas, ni tan siquiera as pymes, son as multinacionais. Entón, isto tamén, eu creo que hai que decirlo, e isto é claramente consecuencia, volvo a decir, destas tres reformas legislativas. Cando falamos de que, con todo o respeto e o aprecio mesmo, falamos de que aquí en Ribadavia non hai privatizacións como consecuencia desta lei, casi me dá prisa, con todo o respeto, volvo a decir. Evidentemente, tampouco temos moito máis para privatizar. Entón, o que sí é consecuencia desta lei é que se queremos municipalizar determinados servicios nos é casi imposible. Esa é a consecuencia desta lei. Esa é a consecuencia desta lei, que temos, como quen di, o pago, o teito de gasto supervisado, por suposto, pola doutora Merkel. Ben, sin máis, dar as grazas e agradecer o apoio á moción e nada, gracias. Sacou? Oh, perdón, foi por caminho. Decidí ese momento, non? Non sei a serie de servicios que se mencionaron, o observatorio que debían estar participados de outra maneira. Canta máis financiación teñamos para este tipo de cousas, para ver que tenemos máis, creo que mellor os servicios mujeres, porque o que dixen ao principio, canto máis competencias e dotacións teña o municipio, pois mellor non será esa Claro, eu estaba falando de secretarios de... Non vou intervir, eu creo que xa se aclarou bastante o que é o debate acerca desta cuestión, mas para a capacidade de modificación que podemos ter con centros de Ribadavia destas leis, é un debate que podemos estender moito máis, pero creo que tampouco compre para este César? Ben, vamos a ver, en primeiro lugar, evidentemente non nos atopamos no mellor dos mundos posibles, en que sí me gustou esa expresión porque me recordou a Leibniz, a teoría filosófica de Leibniz, que falaba da existencia do mellor dos mundos posibles pola acción da divinidade, non? Entón, me recordou un poquinho a filosofía de Leibniz, a súa expresión, pero evidentemente non é así, todos o sabemos, todos somos conscientes de que non estamos no mellor dos mundos posibles e precisamente producto de eso se levaron a cabo reformas legislativas como estas que legítimamente se critican pero que nós tamén legítimamente defendemos. Se dice que evidentemente a lei 27/2013 non é un texto legislativo estricto senso, é dicir, é un texto que o único espírito que ten é a modificación da lei de bases de réxime local. Por eso non concordo co que dicías antes, porque é un
Non sei se é un texto de artículo único ou de 2 ou 3 artículos que ten este texto legislativo que están destinados, por lo menos o artículo primeiro completo, a modificación de aspectos puntuais da lei de bases de régimen local. Por tanto, era unha reforma destinada única e exclusivamente a eso que mencionábamos antes, que era modificar determinados aspectos concretos para redefinir competencias, redefinir financiamento, redefinir cuestións que afectaban fundamentalmente ao ámbito competencial da administración local. Xa para rematar, sin entrar en máis discusión tamén, evidentemente sí se falaba de que non era produto de, o sea, que non había moitos servizos no Concello de Ribadavia, exemplo próximo que privatizar, producto ou resultado da aplicación desta lei, porque xa poucos quedaban que privatizar. Bueno, pero evidentemente os que se privatizaron no seu día ou non se privatizaron no seu día foi por decisión exclusiva dos gobernos ou se era competencia do pleno, dos plenos en cada momento, non por aplicación da lei de racionalización e sustentabilidade da administración local. Entón, a cada quen ten que asumir as súas competencias e as súas responsabilidades. Entón, evidentemente, perfectamente legítimo que o Concello de Ribadavia ou calquera outro pretenda ou prefira prestar un servizo a través de capital privado que facelo de xeito municipal. É tan legítimo como justamente o contrario, que faga municipalizado en lugar de xestión indirecta ou privada. Por lo tanto, xa digo eu, sin entrar en maiores polémicas, nos defendemos o carácter positivo desta reforma legislativa que evidentemente terá que ir acompañada agora no futuro e agardemos que non tarde moito dunha reforma da lei de facendas locales que sí que nos parece un punto clave, non só a lei de bases de régimen local que se reformou con esta 27/2013, sino agora entrar directamente na elaboración dunha nova lei de facendas locales que entendemos sí pode ser moi positivo tanto estatal como autonómica e por lo tanto, pues bueno, somos o contrario desta proposta. Para rematar o debate, decía que non se vivía no mellor mundo posible. É evidente que non. E é evidente tamén que estes debates pues, tamén, eu agradezco ademais o nivel por parte, sobre todo, dos portavoces, pero dende logo despois as cousas de andar por casa a tratar con veciños son outras. O digo porque aquí hai cousas que se dixeron que non corresponden á realidade, por lo tanto, estando de acordo co espírito da moción, creo que compre aclaradas. Eu fago unha pregunta. Que servicios aparte do da auga están privatizados neste concello? Non sei. A parte administrativa da recaudación. Pero a recaudación non. A recollida de gas, canto costa, canto recolle? Entón, xa o digo, a recollida de gas está na Diputación, que é unha administración pública igual que dixo. Por lo tanto, digo que... Non é unha pregunta retórica. Non hai, home, que se tamén se entramos en máis... Digo, non hai máis esas privatizacións. Ya que hai, que é onde iba a reflexión, a que hai, a única que hai despois, posterior, é precisamente porque no pabillón deportivo non se pode contratar personal por culpa desta lei. Vale? Esa era a miña reflexión, antes de poñernos todos nerviosos, porque parece que cando falo todo o mundo responde. Teño a capacidade esa de que todo o mundo responde. Bueno, mellor é porque a veces teño razón. A veces. Digo, a veces. Moitas veces.